A familia marítimo pesqueira é unha familia que levamos desde o ano 64 sacando patrós de pesca e de altura e tamén mecánicos navales. É unha familia que non ten paro. Nosotros lles ofrecemos a estes alumnos un título académico que despois, para conseguir o título profesional nesta familia, teñen que pasar un ano de prácticas, e co cal obtendrían o certificado profesional que lles dá opción a mandar barcos en ponte ou en máquinas, dependendo do título. Se é un título medio, pois teñen unhas atribucións menores que os títulos superiores, que teñen unhas atribucións maiores. É dicir, poden mandar barcos de maior porte, os superiores, que os ciclos medios. A saída da especialidade de máquinas principalmente é para jefes e oficiales de máquinas en buques de pesca e buques mercantes tamén. Aínda que tamén ten unha gran demanda para oficiales e responsables de mantemento en toda a industria de terra. A diferenza que hai entre ciclo medio de máquinas e o superior de máquinas son as atribucións. Realmente, os dous van a ser oficiales e xefes de máquinas, pero con unha titulación de ciclo superior amplíanse atribucións con respecto ao caballaje dos buques que van a tripular. Elexín este ciclo principalmente polas salidas profesionais que acadas cando tes o título e sobre todo pola variedade de traballos que podes conseguir tanto en terra como no mar. En terra, podendo traballar pois como xefe de mantemento dunha planta de traballo, dunha conxeneración de enerxía ou de motores, ou nun taller naval aquí no Porto da Coruña, por exemplo. E despois no mar, pois como jefe de máquinas da Marina Civil ou dun buque pesqueiro. Na familia marítimo pesqueira temos dous ciclos formativos, o ciclo de grao medio en navegación e pesca de litoral, que habilita ao alumnado a exercer como patróns ou oficiais en buques mercantes, pesqueiros ou buques de pasaxe, en embarcacións de salvamento marítimo, vixiancia de oneira ou inspección pesqueira. Tamén poden levar a cabo outros traballos directamente relacionados co sector pesqueiro, como pode ser as lonxas ou a industria conserveira. E o alumnado do ciclo superior de transporte marítimo e pesca de altura ten como futuro profesional buques mercantes, civís ou de pesca, onde poderá exercer como patrón ou oficial, así como outras embarcacións de salvamento marítimo, inspección pesqueira. Tamén poden exercer en terra como inspectores de carga, en lonxa ou en outros postos relacionados coa industria marítima ou co salvamento e a vixiancia aduaneira. A principal diferenza entre os técnicos de grado medio e os técnicos de superior vai a ser que os de grado medio poderán obter a titulación profesional de patrón de litoral e os técnicos de grado superior a de patrón de altura, tendo unhas atribucións superiores estes últimos en canto a tonelaxe e eslora. Eu elixín este ciclo de ponte porque fun unha vez cos da lancha de salvamento, uns amigos meus de Camariñas, levaronme a dar unha volta con eles e puxeron un interés no corpo por saber máis sobre esta profesión. Apunteime no ciclo medio, gustoume, e entón decidín terminar ese ciclo e apuntarme no ciclo superior. Pois nun futuro, ahora, picoume a curiosidade por traballar nun atunero. Picoume a curiosidade polos atunos.